son xenética nun 60% e ambiente nun 40%. Se cadra son todo o que me dicía a miña avó. Chámame Antonio Gizón, fun periodista e profesor, e agora, desde que conseguí unha especie de xubilación anticipada por mor dunha incapacidade permanente absoluta, me dedico tan só a ler e escribir, que é o que me gusta facer. Me enterei, non me acordo moi ben como, da residencia esta artística. Este proxecto meu pode aplicarse, digamos, a calquera concello, porque en todos os concellos hai este tipo de manifestación tradicional, de tradición oral. O proxecto, que é un proxecto, digamos, literario, musical, ilustrado. A miña parella, do ano 80, a ilustración, faina ela, que é filla dun escultor bastante coñecido aquí en Pontarés, Alfonso Quinteiro. Tamén, claro, hai moita tradición musical en Pontarés, literaria, hai 7 centros de música tradicional. Entón, unindo todo eso, argumentei todo o proxecto, tocaba cara aí, cara a relación do proxecto con Pontarés, que era o que se pedía. É un proxecto no que levo traballando fai moito tempo, digamos, está concebido como unha dobre homenaxe. Primeiro, o que se dicía antes, unha homenaxe a esta parte do mundo que é Galicia, pero, sobre todo, é unha homenaxe á miña avoa, María Dominga Cordero García, eu chamaba Madriña, que era unha muller extraordinaria, pero analfabeta, e que, dende sempre, dende pequeno, esta xa ben entrada a madurez, me cantaba coplas que tiña na cabeza, me sentaba con ela ao lado da cama, e me contaba historias e me cantaba coplas. E tamén é unha homenaxe á recuperación, digamos, da memoria histórica de Galicia a través da música e poesía popular de tradición oral. Na cama, sentaba á súa dereita, me contaba historias, me cantaba coplas, era o único membro da familia que a escoitaba con placer. Minha irmá pasaba de todo. Eu creo que a miña vocación literaria vem daqui, porque ninguén da familia ni lee ni escribe. Eu son o único que... A dificultade do proxecto non estaba no libro, o libro estaba prácticamente feito no principio, senón da adaptación musical, porque son coplas feitas para ser cantadas. Vou facer unha demostración cantando un par de estrofas dese. Non sei ler nin escribir, proibirme ir á escola, come necia tan só de homes, de condesas e de monxas. Ai, a la la, ai, a la la, ai, a la la, ai, a la la. Mira, esta melodía, por exemplo, é dunha jota que aprendemos das veciñas de Barcia de Mera, no Coveiro, sí. Moi ben, moitas grazas, e nada, encantado de estar contigo. Nada. Fun ali, que xa biches que hai de todo ali, de todo relacionado co sistema tradicional, traxes, música, hai moita música. Entón, levaba o proxecto e nada, mirou ali, leo unhas cuantas coplas e quedei sorprendido da facilidade que ten para cantar este tipo de coplas. Aquí podemos poñer a melodía dunha xota da miña aldea. Pois colle e empeza a cantar, pero sin ensayar ni nada, así con unha facilidade pasmosa. Entón, claro, aí ves como a tradición esta oral, como se mantén, a facilidade que hai e todo iso. A experiencia, ben, moi agradable, porque eu tiña experiencia doutra residencia, pero era moi distinta, porque era unha cosa individual, cada un iba ao seu aire, nin sabía o que facían os demais, nin case había intercambio de impresión sobre os proxectos respectivos. Pero aquí, o básico de aquí é intercambiar os proxectos con unha hora e media que estivemos expoñendo o proxecto, despois hai diálogo, hai debate, e hai todo tipo de... Iso, claro, sempre enriquece os proxectos, ademais que axuda a explicar e a justificar os proxectos. O grupo é moi agradable, a mí me cae ben todo o mundo. Entón, estou pasando ben, despois aquí hai un ambiente agradable, na praza, nesta praza hai moita gastronomía histórica, hai locales históricos, restaurantes, confiterías, e descubrín tamén todo isto que está aquí preto e ao lado. E estou pasando ben. A ver si te fas un libro co que eu teño na memoria.